Bueno, pues pasamos a la última comunicación de esta tarde que nos va a impartir Miguel Ángel Vidal Lojo sobre el patrimonio. Bueno, es director de la Sala Museo de Ribeira y nos vas a hablar sobre el patrimonio industrial en la comarca de Barbanza. Me alegro mucho que haya una preocupación por el patrimonio industrial desde la arqueología, porque muchas veces se está dejando exclusivamente en manos de etnógrafos, por ejemplo, lo cual está bien, es importante que lo hagan, o de ingenieros en las diferentes áreas. Pero yo creo que la aportación arqueológica también es muy importante para configurar un marco general de todo ese patrimonio industrial que muchas veces se pierde por falta de cuidado. Muy bien. Bueno, gracias pola presentación. Boa tarde a todos. Gustaríame empezar en primeiro lugar, como non pode ser de outro modo, agradecer a invitación a todos, tamén a todos os que fan posible estes encontros xa, dende fai, creo que a 15ª edición. Sobre todo, me gustaría personificalo na figura de Víctor, non? Que leva traballando moitísimo tempo e creo que moi ben, ademais é amigo. Bueno, pois vou tentar facer un pequeno percorrido sobre algo que me ocupa últimamente, de forma bastante intensiva, poñer en riba da mesa algunhas ideas sobre o patrimonio industrial da comarca Barbanza dende diferentes ópticas, non? Coa intención, sobre todo, de visualizar unha problemática real, unha problemática que ten a súa raíz no descoñecemento, na escasa valoración que se lle veu dando até o de agora e na escasa atención tamén que se lle veu prestando. Síntome algo aludido nunha intervención que se fixo pola mañán, que fixo tamén a profesora Berrocal, non? Cando falaba tamén dese descoñecemento de parte desa historia española en ultramar, non? Que había moitos valeiros, non? Salvando as distancias. Vou a poñer, como digo, foco no litoral barbanzá, onde tratar de patrimonio industrial é, basicamente, falar das industrias derivadas do mar. Non exclusivamente, pero sí basicamente. Este é o espazo desta charla, a Península da Barbanza, que, como vedes, é como unha proa dun barco que irrumpe casi bruscamente no océano, non? Un lugar que, sin embargo, a pesar desa violencia que parece que entra, pois conforma numerosos espacios e recovecos moi amigables para o desenvolvemento de todo tipo de actividades vinculadas co mar. Non solamente para a extracción de pesca, sino tamén para o comercio marítimo, etcétera, pero xa dende tempo inmemorial. Bueno, antes vou a dar uns pequenos trazos deste concepto que ten, e da maneira como aparece na norma, porque me parece interesante, non? O tratarse dun concepto relativamente novo, é un concepto que aparece en Europa, sobre todo alá polos anos 60, anos 70, un lugar, lóxicamente, cunha maior tradición a priori industrial que a nosa. Sin entrar en detalles, porque, bueno, non é esta cuestión a tratar, direi sintéticamente algúns fitos clave que eu creo que son importantes para entendelo. Bueno, o ano 73, a nivel internacional, se celebra o primeiro congreso sobre conservación do patrimonio industrial no Reino Unido, bueno, nunha cidade, en Ironbridge, porque basicamente era considerado, digamos, a cuna, o xermolo desa revolución industrial. E é moi importante porque tivo un grande éxito e del deriváronse varias cuestións, sobre todo dúas, que eu considero que son fundamentales. Por un lado, créase ese comité que pon o TICI, que aí aparece nese grafismo, que é o Comité Internacional para a Conservación do Patrimonio Industrial, e é un comité que xa está implantado en máis de 50 países e en España implántase bastante recente no tempo, no ano 2004. Un segundo punto que eu considero tamén que é moi interesante é no ano 2003
unha reunión do Tiquí que, digamos que adopta unha carta que aí sale grafiada no ano 2003, carta de Nizni Tagil, creo que está ben pronunciado, non? E é importante porque digamos que vai a ser a base conceptual para establecer as definicións, os métodos, os obxectivos, tanto do patrimonio industrial como dunha das ramas máis recentes da arqueoloxía, que é a arqueoloxía industrial, non? Unha arqueoloxía industrial como un método multidisciplinario para o estudio de toda evidencia material, etc. Aí o podedes ver. Como se traslada isto á norma española? Ben, a súa transmisión á norma que está en vigor, a lei do 1985, pois é bastante vaga, realmente. Faixe unha referencia moi xenérica ao patrimonio industrial, sin embargo, contempla no artículo 35 a posibilidade de realizar plans. En este caso, realízanse unha serie de plans nacionais de patrimonio industrial. Por primeira vez faise o primeiro no ano 2001, pero como vemos vai a ser insuficiente. Se vos fixades nese listado de 6 elementos que aí aparecen son os elementos que, digamos, que se catalogan para toda a comunidade galega. Entre eles solamente hai un que este aquí no Barbanza, que é a central hidroeléctrica do Tambre. Que ocorre na normativa autonómica? Bueno, pois na normativa autonómica vai ocurrir algo similar, non? Na anterior lei do 95 a consideración do patrimonio tamén era algo bastante escaso, case desprezable. Sin embargo, na lei actual en vigor do 2016 si xa recolle de forma moito máis explícita e desenvolvida o concepto de patrimonio industrial no seu capítulo 5. Non vou entrar en detalle, e xa vou a rematar este tema, na definición de patrimonio industrial que se deriva desta normativa, porque non é o tema a debate, nin hai tempo suficiente, pero teño que dicir a todas luces e humildemente, seguindo un pouco o que acaba de dicir Xulián antes, que é certamente imprecisa, non? Ou confusa, quizáis, pois establece algunhas categorías de protección que non se corresponden coa realidade industrial, polo menos para algunhas zonas galegas. Bueno, como sabedes, os patrimonios mudan, as sociedades van considerando patrimonio cousas que, sin ir máis lonxe, fai 30 anos non se consideraban. E, como digo, o propio concepto de patrimonio industrial é a modo de resume, é un concepto recente da segunda metade do século XX. É controvertido porque non responde exactamente aos paradigmas que ten a sociedade do concepto deste patrimonio, que é o que é exactamente, o cual significa que teña unha aceptación bastante difícil, que non sexa fácil. E, ademais, tamén a súa definición, podemos dicir que é algo tediosa, non é clara, non? En todo caso, eu vou a seguir unha definición que me parece bastante sinxela e que non é miña, que é de Juan Carmona, que eu creo que é a persoa que máis sabe destes temas iba a decir Galicia, pero creo que máis lonxe, sabe moito, e o define o patrimonio industrial como a herdanza da industria da era da industrialización. É dicir, a era da industrialización que, como sabemos, comeza en Inglaterra lá polo ano 1750. Bueno, este sería un esquema síntesis un pouco das diferentes categorías que englobaría este patrimonio, unha serie de ben mobles, inmobles, ben inmateriais, e non vou a seguir por aí. Aí está. Bueno, como dixen, voume centrar no tema do mar, pero non quero pasar por alto de que existen outros patrimonios aquí na zona Barbanzá que teñen que ver coa industria, non? E vamos a facer un breve repaso. En primeiro lugar, bueno, a industria da minería. Aquí temos nas dúas fotografías superiores todo o sistema mineiro de procesado do Wolfram en Lousame, non? Unha industria que tivo moitísima importancia, sobre todo na primeira metade do século XX, non? Coa importancia, sobre todo, das dúas guerras mundiais, que, como sabedes, este mineral, o Wolfram, era básico para a fabricación de armamento. As fábricas da industria do papel no Barbanza tamén tiveron moitísima importancia.
Dadevos conta que a mediados do século XIX, por exemplo, Galicia foi un gran exportador de papel. E tiña unha férrea competencia co máximo produtor, non? En ese momento que era Francia. A imaxe que estades a ver é a fábrica de Fontán, en Lousame, unha fábrica que ademais era dunha familia dun coñecido burgués, que Domingo Fontán, non? Que foi ademais o primeiro facedor do primeiro mapa científico e trigonométrico de Galicia. A industria do coiro foi tamén un sector fundamental en Galicia, chegou a representar no século XIX o 30% da produción española, moi por enriba nese momento de Cataluña, por exemplo. Houbo máis de 300 industrias en Galicia deste tipo. En Noia, sin ir máis lonxe, pois tivo máis de 40, non? Esta é a curtiduría de Cadarso, que ali en Noia, a entrada de Noia, que foi recuperada e, bueno, acondicionada, non? Para a súa visita, e que, según teño lido na prensa últimamente, por unha das súas dependencias parece ser que quer ser acondicionada para acoller un centro de día, algo que non me parece mal, por outro lado. Me parece que as segundas vidas a este tipo de arquitecturas pois non lle sentan mal. Depende como se faga, pero non lle sentan mal. Bueno, outro exemplo de patrimonio industrial que non ten vinculación co mar son as centrales hidroeléctricas, as fábricas da luz chamadas. Neste caso é a coñecida central do río Tambre, non? É unha obra que ademais ten un valor arquitectónico importante porque, como sabedes, o proxecto arquitectónico foi realizado por un recoñecido arquitecto, non? Por Antonio Palacios, é considerada, digamos, como a catedral da electricidade de Galicia, non? Máis modesta, nas dúas fotografías de abaixo están a fábrica de luz da Pobra do Caramiñal, nesa fotografía histórica tan fermosa, de principios do século XX, e á dereita vemos o estado, bueno, as ruínas que hai na actualidade. Unha fábrica que, por certo, tivo moita importancia para atraer a electricidade aquí a toda esta zona de Arousa Norte. Bueno, esta imaxe non é un erro, aínda que o parece non é un erro, e traio para xa centrarnos no tema, non? Falar de patrimonio industrial nesta zona, como dixen, é falar basicamente das industrias do mar e, sobre todo, da transformación dun produto estrela que foi o protagonista do proceso, que é a humilde sardiña, esa que estamos a ver aí. Bueno, aquí teño unhas fotografías e despois tomei má liberdade de colocar unhas pinturas do amigo Fernando Rey, que é pintor de muros, que a mí me parecen espectaculares. Bueno, na historiografía incluso se chegou a falar para esta zona de aquí de vilas sardiñeiras, non? Para todo o século XVIII e XIX, onde a pesca e as exportacións deste peixe en todo o litoral barbanzá supuxeron, sin dúbida, tanto en termos relativos como en termos absolutos, os de maior cuantía con diferencia. A partir de aquí, estas industrias de transformados de peixe chegaran a ser nada menos que o primeiro sector industrial galego. Bueno, este sistema de traballo, sobre todo o inicio de prensado da sardiña, vai a deixar unhas pegadas físicas no noso territorio, non solamente no Barbanza, por moitas partes de Galicia. Son as casas fábricas de Salazón, e non se trata, por suposto, de unhas arquitecturas cun valor artístico extraordinario, nin nada fora do común, non se trata de arquitecturas cultas, pero a súa importancia eu creo que radica no interés histórico, porque, de feito, algúns lugares actuais da costa só se poderían explicar pola presenza destas industrias, non? Algún núcleo de población nace a raíz da instalación destas industrias no territorio. Teñen unha tipoloxía moi recoñecible, unha planta rectangular feita en granito e unha división tripartita do espacio de traballo, non? Por un lado temos o que sería o número 1, a chanca, que é a zona onde se dispón unha serie de cubículos, de píos, de salazón aliñados, que é onde se facía mestura de auga con sal ata o punto de saturación. Aí se levaban as sardiñas, se deixaban uns días para que adquiriran o sal. Logo pasábase
a esta zona de aquí, que chaman o mordo, que é a zona xa de prensado das sardiñas, se extraía, digamos, as vísceras, ese aceite que saía ia depositado a uns depósitos de Saín, porque ese aceite tamén se aproveitaba para a comercialización. Tiña un espacio intermedio que é o claro, que é un espacio que non estaba teitado, que servía tanto para iluminar, para dar luz á zona, como para que saísen os cheiros, pero unha actividade que certamente era bastante olorosa, non? E despois, por outro lado, tamén temos a zona xa de vivenda ou de oficinas, onde estaba o encargado ou o xefe o dono da fábrica de Salga, non? Había, por suposto, tamén outras estancias un pouco menores, que era, por exemplo, o taller duns carpinteiros especialistas que se dedicaban a construir o que son os envases onde ian a colocar a sardiña, uns envases de madeira, eran os tonaleiros, que certamente foron figuras que tiveron moitísima importancia no desenvolvemento destas industrias. Tamén había, por suposto, un depósito de sal. Estas industrias consumían moitísimas fanegas nese momento de sal. E, polo tanto, a modo de resume, digamos que estas fábricas teñen unha doble función. Por un lado, residencial, e, por outro lado, un espacio de traballo, un espacio máis fabril. Bueno, esta é unha fotografía real xa. É unha fotografía de principios tamén do século XX, de Ruth Matilda Anderson, fermosísima, onde aparece unha fábrica de salazón real, co personal dentro, e aí sinalando outra vez un pouco os espacios dos que acabamos de falar. Unha fotografía tamén da mesma autora, do mesmo ano tamén, onde se observa unha escena de man de obra feminina, que era basicamente a que se encargaba de introducir nos recepentes, neses tabais de madeira que vos comentaba antes, toda a sardiña, unha vez prensada, de forma radial, iba colocada. Aquí está. En moitas ocasións, os restos destas estructuras aparecen concentradas, isto é unha fotografía de Currubedo, aparecen pequenos conxuntos a modo de pequenas paisaxes industriales, entre comillas. Aí está. Este é un detalle dunha delas que acabamos de ver aí agrupadas, onde se ven, bueno, en primer termo podes ver esa chanca que chamamos, todos os lagares en pedra. Xa vedes que lle falta o teito. Aí está. Incluso nas diferentes illas atlánticas atopamos este tipo de estruturas, en Ons, en Cíes, en Sálvora. Esta é unha imaxe da fábrica de salazón de Salga da illa de Sálvora. Arriba un detalle do que aínda se conserva desa parte fabril de traballo, o que son eses lagares, eses píos de salazón. Aquí xa máis cerquiña, xa recorrendo, facendo este percorrido, vamos a Boiro. En Boiro, na zona do Chazo, tamén hai estruturas semellantes. Aí no medio da maleza se poden observar tamén eses lagares. A partir xa de finais do XIX, empezase a xeralizar as industrias xa de enlatado, convivindo coas industrias da salga. Este é un caso na parroquia de Castiñeiras, en Ribeira, unha fábrica que comeza a súa andadura primeiro como fábrica de salga, daría o paso e transformouse xa nunha fábrica de conserva, utilizando a folla lata para o envase, fundada por Tomás Martínez, non foi ningún catalán, foi un veciño, un veciño do propio espazo, da propia aldea, e é un espacio verdadeiramente singular porque sempre estivo en mans de diferentes xeracións da mesma familia. Aínda sigue funcionando. O ano pasado sí que o último bastión da familia, o amigo Manolo Loureiro, por xubilación, pois tivo que deixar a fábrica e agora mesmo ten a outra xente. Pero é un caso verdadeiramente singular, como digo, na historia, porque sempre estivo en mans da mesma familia. Isto é unha máis interior xa,
desa maquinaria para o envasado de certa antigüidade. Continuamos con outros exemplos de ruínas case arqueolóxicas, non? Neste caso tamén en Castiñeiras, moi pretiño desta que acabamos de ver, concretamente no Castro. Chámase a fábrica de Barreras, porque foi Barreras, un industrial catalán que vivía na Pobra, por certo, o dono desta fábrica. Comezou tamén a súa andadura, como as anteriores, sendo fábrica de Salga, e transformouse sobre o ano 1891-92 en fábrica xa de enlatado, digamos, de produtos do mar, non? Traigo esta porque me parece interesante, porque é a primeira fábrica conserveira no municipio ribeirense que comezou a funcionar. É a primeira. Bueno, este é un detalle dos espacios que quedan ahora. Solamente queda en pé o espacio de vivenda e de oficina. Da zona productiva, aparentemente, dá a sensación de que non queda nada, pero digo aparentemente porque eu creo que ten moitísimas posibilidades de que se conserve baixo terra, sobre todo na fotografía superior da dereita, nese chan. Eu creo que aí, se un se fixa, pode incluso observar por onde van delineados eses lagares, non, que antes amosaba. Por lo tanto, eu creo que é un sitio moi interesante a nivel paisaxístico, foi recuperado recentemente, hai unhas vistas impresionantes, é unha zona, ademais, pública. Eu creo que esta estrutura ten realmente moitas posibilidades para poñela en valor, non? En moitas ocasións, estas industrias tiñan o seu propio muelle, o seu propio peirao para o atraque desas grandes lanchas dornas a vela que viñan ca Sardiña para descargar o seu produto e trasladalo inmediatamente á fábrica. Aí. Bueno, elementos tan icónicos como isto que estamos a ver, isto en Ribeira tamén, é a fábrica de cerqueiras, se lle chama, fábrica de cerqueiras que ese nome, bueno, ven aproximadamente de mediados do 20, pero realmente o fundador desta fábrica, lá polo ano 1895, foi un patriano, unha persona de Ribeira, Silverio Pereira Vidal, que funcionou, ademais, durante polo menos 30 anos coas súas propias marcas. Unha delas é esa que está na parte esquerda, arriba, que, como vedes, está en francés. Mais adiante direi un pouco o porqué. Ten unha arquitectura preciosa, arquitectura original, tanto exteriormente como no seu interior. Se vos fixades no interior, vemos eses espacios porticados, non? Con unhas pilastras forxadas de ferro que imprimen ese carácter industrial que eu creo que é facilmente identificable por calquera. Bueno, esta é a fachada marítima dun pobo costeiro de Ribeira. Unha comparativa. A fotografía de arriba cada baixo ten aproximadamente, ten máis de 105 anos ou por aí, e a traigo porque con isto quero un pouco que se vexa, digamos, a importancia que tiveron certos povos a nivel industrial e como desapareceron esas paisaxes industriales a raíz, lóxicamente, do crecemento da población e tamén un pouco da especulación urbanística. Bueno, non vou dicir especulación, simplemente do desenvolvemento urbanístico, non? Se vos fixades, bueno, os números indican de forma correlativa, non, arriba e abaixo, as industrias que había, e se vos fixades agora mesmo, todo o que é a fachada marítima de Ribeira, nada, absolutamente nada, ten que ver co que foi no seu día, non? Un gran emporio industrial de transformación de peixe. Esta é unha foto un poquinho máis recente, este dos anos 50 ou por aí, tamén da mesma fachada, onde é evidente esa preponderancia, non? Desas estruturas industriais que certamente, en actualidade, de esas non quedan nada. Bueno, o patrimonio industrial non solamente son restos móveis, non solamente son arquitectura, sino que tamén é un legado inmaterial, un legado do coñecemento, un legado desa organización do traballo e desas novas formas de entender a sociedade. Bueno, esta é unha imaxe de arriba dúas traballadoras, non, conserveiras,
e abaixo dun empresario, dun dono dunha destas industrias, concretamente do que falei antes, do amigo Manuel Loureiro, que pertence a esa saga de industriales que vimos nas imaxes antes, non? Evidentemente, nada queda da memoria oral, sobre todo das industrias de principios do XIX, porque non coñecemos a ninguén desa data, lóxicamente, non? E incluso de moi a principios do XX. Pero sí que a partir xa do segundo terzo do XX empezamos a ter xa información, non? Eu creo que é unha labor fundamental nestas zonas de mar recoller testemunhas. O tempo estáse esgotando e creo que é importante traballar con este material, non? Intentar realizar algún tipo de documentación sonora ou videográfica como, bueno, fixen neste caso para crear un arquivo que nos valga para o futuro. O patrimonio documental tamén é fundamental o seu estudio. Hai que dicir que se perdeu moitísima información, pero moitísima, unhas veces por pechar as empresas, outras veces porque mudaron de mans, de donos, outras veces por circunstancias fortuitas, por algún tipo de incendio, etc. Aquí amoso algunhas das fontes, non, as que un pode recurrir cando quere falar ou cando quere interesarse, estudiar estas industrias. Aí. Falando do patrimonio documental e da fotografía antigua, que nos axuda moito, bueno, neste caso é unha fotografía tamén espectacular de principio do século de Noia. Isto é unha imaxe de Noia. Neste caso aparece aí suliñado ao fondo unha fábrica conserveira, La Noyesa, unha fábrica conserveira fundada lá polos anos 80 do século XIX, 1880 ou por aí, por ese señor que aí aparece, por Camaño. Bueno, isto é unha imaxe tamén do interior desta fábrica conserveira, non? Salazoneira conserveira, o interior das cociñas, non? Onde se elaboraban os produtos e onde estaban esas recetas tan secretas, non? Que tiña cada industria. Esta é unha imaxe do mesmo, pero moito máis recente, fai uns días, simplemente para que vexades o estado no que se atopa esta fábrica, sin ningún tipo de sinalización que indique o que foi, antano, nada menos que a segunda conserveira do Barbanza, e unha das primeiras galegas. Bueno, xa a finales do século XIX aparece o concepto de publicidade, de imaxe de marca, marcas individualizadas, os fabricantes queren diferenciarse, non? Empezan a nacer as industrias metalgráficas, que, por certo, traballaban tamén moitísimos deseñadores importantes de renome, algunhas casi, bueno, con deseños casi pop art, non? Aquí un exemplo de varias conserveiras, este da zona de Ribeira, do municipio ribeirense, marcas orixinais. Se vos fixades, están rotuladas en francés, todas, e ten unha explicación. Ten unha explicación porque Francia foi o destino preferente, en termos, ademais, absolutos, con moitísima diferencia, foi o destino preferente da conserva galega, dende o seu inicio, non? Incluso algunha publicidade aparece en forma dual, como na imaxe do centro, aí vese moi ben que está escrito en castelán, e tamén en francés, non? Seguindo coa publicidade, aquí vemos un mapa industrial de Galicia, da provincia da Coruña, do ano 1884 ou por aí, onde estes industriais pagaban para publicitarse. Aí podedes ver algunhas destas industrias das que falamos, tanto en Noia, aparecen curtidurías tamén das que falamos, aparecen fábricas de salga, fábricas conserveiras. Bueno, gustaríame insistir en poñer en valor o que é o patrimonio documental, que tamén forma parte do patrimonio industrial, por suposto. Este fondo que aí vedes, esa acumulación de libros, é original, é unha imaxe real do fondo da empresa anterior que vos falei, de Hijos de Tomás Martínez, en Castiñeiras.
quero agradecer públicamente ao seu bisneto, a Manuel Loureiro, amigo, conserveiro, por suposto, amante da cultura, teño que decir, moitísimas gracias por mantelo, por coidalo e por poñelo a nosa disposición, non, para o seu estudio. Sen estes arquivos de empresa, vos aseguro que non poderíamos ir máis alá. Estes arquivos moitas veces nos poden dar moitas claves de como se desenvolveu a industria nas nosos lugares costeiros. E como digo, tanto dende o personal que ali traballou, das fases de modificación da propia industria, no aspecto comercial. Este é un extracto dun desos libros, por exemplo, non, do ano 1910, un extracto de contabilidade, onde, se vos fixades, aparecen aí en vermello, non, que aí apuntei, os destinos duns lotes de sardiña, neste caso para Francia, como vos dixen, a dous portos concretos, aí a Burdeos e a Bayona. Bueno, a fotografía histórica de outros lugares tamén nos axudan a ver un pouco hacia onde ían os nosos produtos e onde se vendían. Esta é unha fotografía antiquísima de finais do XIX, unha fotografía, como vemos aí, da illa de Menorca, nun establecemento comercial, onde se poden ver aí eses tabais de madeira, non, con esas sardiñas prensadas, colocadas, e arriba todo eso que vemos aí colgado son o peixe seco, que tamén nós nese momento éramos unha potencia, digamos, como lle chaman nos libros, é el pescado secado al sol y viento. Pois eses produtos, a bon seguro que esos eran da Ría de Arousa, non sei se de Ribeira exactamente, pero a bon seguro da Ría de Arousa, e eran produtos moi demandados porque eran unha fonte proteica neses momentos, bastante barata, e aparte, como sabedes, os modos de vida vinculados un pouco ao tema da religión, as cuaresmas e tal, impedían comer carnes, e este produto tiña moitísima demanda, non? Bueno, agora que vimos así un pouquiño unha panorámica máis xeral xa para ir un pouco rematando este pequeno percorrido, non? Vou a poñer algúns exemplos concretos, algunhas problemáticas que eu creo que explican un pouco esta situación casi de orfandade, non, na que se atopan este tipo de bens. Mira, aquí temos un curioso caso de catalogación. Isto é Porto do Son. Fixadevos, catalógase un elemento como un ben etnográfico co título de amarraduras de pedra, unhas amarraduras, efectivamente, ese pode ser un uso actual, un uso secundario. Aí hai unhas pedras que aparecen uns cabos aí amarrados, non se ve parte da foto, pero está ao lado da praia, do mar, hai unhas embarcacións tradicionales aí. Pero claro, eso non é un amarradoiro, non, senón os restos dun sistema de prensado, os restos arqueolóxicos dunha antigua fábrica salazoneira. A imaxe do que podedes ver na imaxe completa, non, da dereita, con esas travesas de paus, a zona do prensado, a zona do morto. Por que ocorre este? Bueno, pois eu creo que por descoñecemento e por falla de estudio, sinceramente, non? Outro exemplo máis, por exemplo, en Porto do Son, onde no catálogo de elementos a protexer aparece esa edificación que aí está pintada de color gris, tanto na imaxe da fotografía aérea como na outra imaxe planimétrica. Ben catalogado como un elemento etnográfico, unha vivenda, para que vos situedes, non sei se algún é de por cerca, esa estrela que aparece aí é o Museo de Marea de Porto do Son. Para o que queira pasar por ali, recomendo a súa visita, por certo. E é moi curioso, non? Porque grafiei en vermello unha parte que non está catalogada e que é precisamente todo o conxunto, tanto o gris como o vermello, pertence a unha fábrica de salga. E por descoñecemento, supoño, esta é unha fotografía da fábrica de salga ao exterior, vedes aí a vivenda. Aquí, esta é a zona que está catalogada, a vivenda, e todo este tramo de aquí murario é a zona fabril.
e este é o interior, un detalle do interior da zona fabril. Pois ben, esa zona agora mesmo se pode tirar que non pasa nada, hai un erro grave e vos podo dicir que non é nada singular, eu creo que se pode elevar incluso a categoría, non, estes fallos sistemáticos que hai no que é a catalogación do patrimonio. Bueno, este é un exemplo, para que non pensedes que teño nada en contra de Porto do Son, estes foron exemplos aleatorios, nada máis. Isto é no Concello de Ribeira, por exemplo, en Palmeira. Aquí vemos tamén un exemplo moi similar ao anterior. Catálogas unha estrutura, un edificio como un ben etnográfico, foi un cine no seu momento, agora sabedes como está, simplemente queda a primeira planta. E o que está, digamos, protegido é a zona que aparece en vermello. Esta zona de aquí. Por qué? Bueno, pois supoño que por descoñecemento. Realmente isto é unha antigua fábrica de salga que ocuparía tamén toda esta zona verde, toda esta estrutura rectangular que chega ata a beira da praia, ata o mar. Aínda se pode ver na fotografía aérea estes restos de píos de salazón, que aquí temos un detalle. E, sin embargo, bueno, pois iso así está. É bastante, bueno, en fin, que vos vou dicir? Bueno, seguimos en Ribeira, este é o Almacén de Coroso, seguramente algún de vos estivechedes por ali, agora mesmo é un establecemento hostaleiro, un bar, ten unha terraza estupenda, por certo, sobre todo días como hoxe, non? Ao lado do mar. E é unha pena, non? Porque, bueno, se conserva relativamente ben, pero, por exemplo, a falta de interese de estudio fai que non haxa ningún elemento ali que indique o que foi. Eu creo que sería moi interesante, non? Aproveitar tamén dende este tipo de establecementos, non sei, pois facer algo para que a xente que chegue ali saiba onde está, non? Eu creo que se lle daría valor engadido ao seu negocio. Como vedes, é un caso bastante excepcional, porque mantén todo o sistema de tellado, todas estas cerchas de madeira, que van apoiadas por un lado no que é o paramento exterior, e no outro lado nestas columnas porticadas, non? Aínda mantén todo o sistema pétreo deses machos de prensa, do prensado do peixe. Bueno, isto xa é o penúltimo exemplo, e vou ir rematando xa. Este é o coñecido como Porto Fenicio da Cobasa, de Aguiño, tamén no municipio de Ribeira. Bueno, este é un caso así un pouco particular, porque recentemente se promoveu un proxecto para a recuperación do muelle, do peirao aquí, que vemos que ten, bueno, unha serie de desperfectos propios do paso do tempo. Un proxecto que se promoveu do ámbito municipal, me parece perfecto, ata aí todo ben, estamos de acordo, recuperar un ben, de protexelo, conservalo, ben. Agora, este proxecto, claro, redactouse sen ter en conta absolutamente a realidade histórica da zona, que é unha realidade histórica, por certo, descoñecida, non? Porque, como os dixen, falta moita historia industrial por facer. De feito, falta casi toda, está sin facer. É un papel en blanco, basicamente. E, claro, a medida que se iba redactando o proxecto tamén, de forma casi paralela, se leva a cabo unha actuación paisaxística para construir unha senda peonil, que é preciosa, por certo. Vai por unha zona que a mí me parece fantástica, é moi bonita, non? Pero que ocorre? Claro, o non ter ningún tipo de estudio histórico, a senda peonil, como vedes aquí, colocouse en riba dun resto arqueolóxico, en riba dunha antigua fábrica de salga, pásalle por en riba. Son dúas fotografías análogas, un é do ano americano do ano 56, este é unha máis actual. Se vos fixades, a fábrica de salga sería esta estrutura en amarelo, non? Aquí estaría o muelle fenicio, o que vemos arriba, e todo este camiño, toda esta senda se colocou por riba dela. Bueno, pois é unha pena, realmente, pero así é, non? E digo outra vez por qué? Bueno, pois porque hai unha ausencia de traballos sobre isto. Certamente hai certo desinterés, porque tampouco hai coñecemento, entón a xente, cando non coñece, pois tende a non protexer, porque non lle dá o valor que ten, non? Bueno, aquí tendes unha web que é moi interesante para a xente que se quere achegar ao mundo do patrimonio industrial, para introducirvos neste patrimonio, a Asociación Buxa, non? Que creo que está a traballar tamén moi ben, creouse no ano 2008, tamén bastante recente,
e ten na súa páxina web unha serie, bueno, un inventario realmente de algún do patrimonio industrial e, polo tanto, desde aquí, bueno, pois aplaudir non toda esta iniciativa. Funciona basicamente de maneira digital na web. Pero que ocorre? Claro que, como queda todo por facer, fixadevos nesa comparativa. Esos son os elementos que aparecen na páxina web, que teñen catalogados na páxina web desta zona terminal do Barbanza, Ribeira, un pouco Pobra, etc. O recorte da esquerda é un recorte feito por min solamente do que é a fachada marítima de Ribeira. Se vos fixades nos puntos, eu creo que un se dá conta de todo o que queda por facer. Son restos de patrimonio industrial. Fixadevos que diferencia. Isto que quere dicir que temos que seguir avanzando e temos que seguir estudiando. Bueno, este último caso que presento, que cambiamos de concello na Pobra do Caramiñal, unha preciosa tamén fotografía de principios do século XX, é o chamado Barrio do Areal, ou tamén chamado Barrio dos Cataláns, tamén chamado Paseo de Marlés, en clara referencia a un asentamento primixenio de moitos cataláns que foron os que construíron todo este barrio, os que asentaron ali as súas industrias, os que asentaron ali tamén as súas vivendas. Non se conserva, lóxicamente, como estades vendo aí, algunhas delas desapareceron pola especulación urbanística, algunhas son edificios actualmente, pero aínda podemos contar con algúns exemplos, non? É un barrio que, por certo, é onde empezou a funcionar para aquí, para esta zona da Arousa Norte, a primeira fábrica conserveira enlatada que houve aquí. Un palmeirán, Lázaro Fernández Seoane, trasladouse a Pobra e construiu a primeira fábrica conserveira enlatada, non? O tema é o seguinte. Aí está. É un tema que está de actualidade, polo menos a nivel comarcal, desde o punto de vista un pouco político e social, non? Porque, claro, hai uns restos que se están agora mesmo desfacendo nesa zona. As autoridades políticas a nivel local están vendo que van a facer, sobre todo con esa fábrica que vemos aí na imaxe, esa fábrica que ten unha tipoloxía claramente, bueno, que é moi identificable con a industria, non? Con esos tres hastiais aí. A fábrica de Gasset, ten unha fábrica de Gasset, unha fábrica que nace alrededor do ano 1904-1906 ou por aí. E entón, como se está facendo un proxecto de rexeneración, claro, xorden dificultades non políticas. A disyuntiva é a que se plantexe tirala ou conservala. Independentemente do que diga a normativa, que está protexida, pero para que vexamos un pouco ese pulso social e político do descoñecemento destas realidades. Bueno, eu creo que a pregunta, a disyuntiva non debería de ser tirala ou conservala. Eu creo que deberíamos de reflexionar un pouco con criterios máis serios, máis científicos, máis históricos. Non ten sentido facela desaparecer. Está aí e fala dunha parte importante da vida social, da vida económica, da vida urbanística de Pobra do Caramiñal, que permite entender como creceu, como naceu ese barrio e como se desenvolveu unha parte da vila. Entonces, bueno, creo que hai que reflexionar un pouco sobre este tema. Trátase claramente dun referente histórico, polo menos desde a miña humilde opinión. Non ten sentido facela desaparecer. Eu creo que a discusión, penso eu, que teria que ser en termos un pouco máis intelixentes. Teria que ser en términos de decir, vale, a imos a conservar, pero a mí non me gusta así. Eu creo que podemos facer desta outra maneira. A mí non me gusta que se conserve todo, solamente que se conserve unha parte. A mí me gustaría que isto fose destinado a un centro, pois non sei, de esparcemento. Pois eu non estou de acordo, eu quero que sexa un espazo didáctico. Eu creo que eso, a estas alturas, no 2022, creo que é moitísimo máis intelixente. Entón, eu quero apelar tamén, desde a miña óptica, ao sentido común un pouco, se me está escoitando alguén, démoslle unha segunda oportunidade, démoslle un novo uso. Por suposto, non a deixemos así como está, porque un día vai a caer alguén na cabeza. É evidente, non? Pero pido encarecidamente que non se faga desaparecer, non?
Nada, simplemente quería facer un resumo, non? Un poquinho como colofón para recalcar unha serie de ideas que me gustarían que quedaran un poquinho na cabeza, non? De todo o mundo, se é posible. Por un lado, reivindicar un pouco a existencia dunha historia industrial. En Galicia somente houve un sector que mantivera a continuidade ata agora, son as industrias dos transformados de peixe, e será precisamente este sector, como vos dixen antes, o que se pode considerar o primeiro sector industrial galego. Ademais desa historia que está aínda por relatar, que queda moito, temos un patrimonio, temos esa herdanza desa historia, non? E concienciar de que existe un patrimonio singular, en moitos casos é moi singular, dende logo, e creo que explica unha parte esencial de algunhas dos povos que están á beira do mar, das vilas mariñeiras Bermanzán. Un terceiro punto, eu creo que é necesario activar unha conciencia social tamén, non? Para este tipo de patrimonios, que na actualidade, bueno, son pouco coñecidos ou nada coñecidos, e que, por tanto, eu creo que este descoñecemento pois fai que non haxa moita conciencia social sobre a súa importancia, sobre a súa conservación, non? Eu creo que é o momento tamén de vencer eses prexuicios e facer que estes ben formen parte do patrimonio cultural dos povos, non? Porque son, en moitas ocasións, como dixen antes, o ADN destas vilas mariñeiras. Por outro lado, o cuarto punto, é necesario e imprescindible promover estudios sobre a historia non industrial. Unha cousa son os restos, como dixen antes, os patrimonios que quedan, os vestixios, pero unha parte fundamental é coñecer esa historia detallada das industrias. Na maioría dos casos, aínda é unha historia que está sin narrar, como dixen antes, e que creo que non é que sexa necesaria, que é imprescindible tamén, non? E xa un último punto, pois eu creo que tamén non necesitamos dotarnos de inventarios e catálogos serios, de verdade, serios. Unha persona que bote unha ollada a todos os inventarios destas zonas costeiras é para botarse a chorar, porque realmente están moi mal feitos, vale? E entón eu creo que é necesario tamén facer uns bons catálogos, é necesario establecer criterios tamén de conservación, evidentemente. Eu non quero volver á caverna, non estou facendo aquí unha loa a volver outra vez á caverna, non, hai moitas cousas que quizáis, ou mellor, pois non se poden conservar bien, pero definamos que é o que hai que conservar e que é o que non. Definamos tamén, se é posible, metodoloxías estandarizadas, vale, para traballar con estes elementos. E, sobre todo, bueno, pois as institucións con responsabilidade con capacidade de decisión, pois creo que deberían dotarnos, non? E dotarse de ferramentas adecuadas para conseguilo cunha finalidade última e que non siga desaparecendo a pasos axigantados este patrimonio. Son as 8:30, creo que fun puntual, e aquí remato. Moitas gracias pola paciencia.